Ola, que tal? Boa tarde a todas e a todos. Benvidos e benvidas unha semana máis a esta aula de verba, de aula de lingua e cultura galega. E, bueno, esta semana, como Borja se sentiu tan cómodo grazas a vos as últimas veces que veu, conseguín que volvese para, bueno, pues para falar connosco dos Camiños de Santiago, que é o tema do que imos falar hoxe na clase. De todos os xeitos, como imos estar toda a clase falando con Borja, quero vos deixar unha tarefa, vale? Non imos falar polo miúdo durante a sesión das cuestións gramaticais, pero está todo recollido, todo o que corresponde coa sesión desta semana, no material que tedes para descargar na Aula Galicia Aberta. Tedes, en primeiro lugar, o mapa dos Camiños de Santiago, para que vexades por onde discurren, onde empezan dentro de Galicia, polas vilas polas que pasan, e despois tedes tamén eses apuntes gramaticais dos que falamos sempre, o tempo de subxuntivo que toca nesta lección, e, bueno, algunhas anotacións para que vos saibades desenvolver mellor a hora de falar en galego, que vos sintades máis cómodos e cómodas, vale? Entón, a tarefa para esta semana é que miredes ese material, eses apuntes gramaticais. E se tedes calquera dúbida, pois podedesme preguntar na próxima sesión, sen problema, e así hoxe pois non enredamos, bueno, aproveitamos que está Borja para, bueno, pois para sacarlle todo o zume que poidamos a información que ten. Parecevos? Bueno, primeiro, grazas polo convite, un saúdo a todos e nada, esperemos que a clase de hoxe que sexa, bueno, entretida, que vos guste. Bueno, eu creo que sí, porque, bueno, xa viches que che fixeron varias loubanzas nas sesións anteriores, así que esa debe ser un bo sinal. A verdade é que sí, moi agradecidos. Ben, pois como vos dicía, hoxe imos falar dos Camiños de Santiago. Entón, quizáis para, bueno, facer que todo isto teña algo de sentido, para organizalo de alguna maneira, podemos empezar por falar de como empezou todo. Por que hoxe temos un Camiño de Santiago? Ou varios Camiños de Santiago, desde logo, perdón. Varios Camiños de Santiago, sí. Bueno, sí, efectivamente, hai que empezar polo principio e non teríamos Camiño de Santiago se non tivéramos o apóstolo Santiago, o apóstolo Santiago aquí soterrado, claro. Entonces, todo comezou aproximadamente no ano 820, vale? Que é a estimación, máis ou menos, 820, 830, bueno, non se sabe con exactitude, pero máis ou menos que é cando se descobre o sepulcro do apóstolo Santiago. Entón, aquí ven a lenda do apóstolo, vale, o apóstolo Santiago Maior, que era discípulo de Xesús. Entón, sabemos que o apóstolo, na súa misión de difundir o Evanxeo polo mundo, peregrinou ata España e chegou ao que era a Galaequia, vale? Esa provincia romana que xa vimos, da que xa falamos noutras clases, vale? Chegou ata aquí para, bueno, difundir o Evanxeo. Entón, despois voltou a Xerusalén, ali, como sabemos, naquela época os cristianos foron perseguidos, entón foi asasinado, e os seus discípulos decidiron que os seus restos que os ian enviar a aquel lugar onde estivera, digamos que, intentando, bueno, difundir o Evanxeo. Entonces, trasladaron ata as costas da Galaequia, e aquí é onde entra, bueno, a lenda, todo o que é a traslatio. A traslatio do corpo do apóstolo. Entonces, embarco ata a illa de, ata a ría de Arousa, e despois nunha barca que se di que era de pedra, ata Padrón, que era, naquela época, a vila que existía era Iria Flavia. Como xa vimos tamén, era un núcleo de época romana. Entón, Padrón era o porto de Iria Flavia. Entón, chegan a Padrón, de aí a Iria Flavia, e despois, bueno, hai varias lendas, a Raíña Lupa, que hai, bueno, unha grande tradición aquí na zona coa
coa raíña Lupa, se queredes, bueno, despois na seguinte hora podemos entrar un pouco máis en profundidade coa raíña Lupa, coa lenda da raíña Lupa, exacto, que ten bastante que ver non só co núcleo de poboación de Santiago, senón con todas as terras da redonda. Que se di que era a señora digamos, a que gobernaba nesta comarca. Entonces, a raíña Lupa e tamén os touros bravos. Vale? A lenda tamén dos touros bravos, bueno, que enlaza coa raíña Lupa e que ao final serviron para trasladar, como digo, os restos do apóstolo. Vale, guardámosche a esa historia para despois, para que nos conte despois Borja cal é a relación entre a raíña Lupa, eses touros bravos, e tamén que ten que ver cos restos do apóstolo Santiago. Quédanos pendente para a segunda hora. Quizáis vos xa coñezades algunha lenda da raíña Lupa, porque, bueno, hai moitas. Esta do apóstolo, tamén do Pico Sacro, en Francos, bueno, hai varias cousas sobre a raíña Lupa que dá para moito a raíña. Bueno, entonces, como decía, ao final conseguiron trasladar os restos do apóstolo e soterraron nun lugar afastado do núcleo de poboación. Aí quedou a cousa esquecida. Claro, estamos falando do século I. Aló polo século IX, a comezos do século IX, un eremita, Paio, que vivía cerca de, como digo, o núcleo de poboación daquela época, que era Iria Flavia, vale? Era o único núcleo de poboación que había. Entonces Paio era un eremita que vivía na zona, pero, bueno, nunha zona de monte. Entonces, durante varias noites, viu unhas estrelas, bueno, unhas cousas que lle extrañaron un pouco. Entonces, decidiu avisar ao obispo de Iria, que era Teodomiro, e achegáronse ao lugar e resultou ser o apóstolo. Bueno, que se lle aparecera en soños a Paio dicindo que ali era onde estaba soterrado. Vale. E entonces, efectivamente, foron ao lugar e atoparon os restos do apóstolo e dos dous discípulos. Vale, e isto levou a que o rei pois viñese a Compostela. Exacto. Vale. Entonces, vexo que estudáchelo. Estudei un pouquiño de historia. Pois, efectivamente, entonces Teodomiro deu aviso e daquelas o rei estaba en Oviedo, como xa falamos daqueles tempos, vale, o reino de Galicia, os novos de Asturias, de León, e o rei estaba sentado en Oviedo. Entonces o rei decidiu peregrinar, vale, el e toda a súa corte peregrinaron desde Oviedo ata Santiago, que ademais despois falaremos dos camiños, pero xusto este camiño que fixeron é o que deu orixe ao que agora chamamos o camiño primitivo. Vale. O rei era Afonso II. Exacto. Vale. Sí. Entón, este rei, quizáis, se non me equivoco, creo que é o que se considera o primeiro peregrino, que veu a Compostela, non? Exacto, sí. Vale. Veu aquí para, bueno, efectivamente, constatar que eran os restos do apóstolo e foi, eso, está considerado o primeiro peregrino a Compostela. Sí. É verdade que supoño que o feito de que se localizase ese sepulcro, se identificase, modificou a importancia que tivo iso para a cidade naquela época, non? Claro, bueno, hai que pensar que naquela época non había cidade, nin había ningún núcleo de poboación. Claro. Está nunha zona, claro, estratégica, hai que pensar a maioría da península. Bueno, o que xa falamos un pouquinho. A maioría da península, zona musulmá, aquí unha pequena zona cristiá, nunha esquiñiña, no noroeste, no considerado fin do mundo. Bueno, son moitas cousas que se xuntan. Efectivamente, o núcleo era Iria Flavia, pero, bueno, vemos como pouco a pouco, a raíz de isto, non só se crea unha catedral, un camiño, senón tamén unha cidade. Todo comeza nestes tempos, vale, a comezos do século IX.
Entón, a partir de aquí, deste século IX de que se identifica o sepulcro, empezan as peregrinacións. Como comezou iso? Sí, naquel momento xa había dous grandes centros da cristiandade, vale, que eran Roma, por suposto, e Xerusalén. Entonces, a partir deste, sobre todo a partir do século X e XI, Compostela comeza a gañar importancia como centro de peregrinación. Vale, estamos, o que decíamos, claro, hai que ter en conta que tiña, Roma era máis a grandiosidade, esa grande cidade xa romana, despois medieval, Xerusalén, era unha zona un pouco difícil para peregrinar. Claro. Sí que había peregrinacións, pero, sabemos, baixo dominio musulmán, cristián, era unha zona un pouco conflictiva. E aquí tamén o era, porque, claro, hai que pensar que había na península naquela época había moitas guerras. Claro. Diferentes reinos, musulmáns, cristianos. Seguíase movendo moito, non? Modificábase moito a presenza cristiá e a presenza musulmana, claro, non? Exacto, había moitas contendas. Entonces, era unha zona perigosa, pero, quizás non tanto como Xerusalén. Claro. E despois tiña un engadido, que falábamos antes, toda esta importancia que tivo xa dende a época prerromana esta zona, porque, era considerado, efectivamente, ata finais da Idade Media, era o fin da terra coñecida. Vale, aquí rematábase a terra. Sí. Vale, xa en época prerromana, digamos que xa era un lugar importante tamén para os romanos, que aí, o Fisterra, o fin da terra, etc. E despois engadíase que toda esta xente que facía a peregrinación como unha, significaba penitencia, vontade de superación, era algo que vindo a Compostela si podían conseguir, porque era, máis dificultoso, máis, o que falo, esta penitencia, algo que a Roma non, porque, era un camiño, como digo, unha cidade, era unha cousa como máis fastuosa, claro, opulenta, algo que non conseguían peregrinando a Roma. Buscaban transmitir austeridade, non manterse nun perfil baixo, non? Que era o que había, porque hai que pensar que aquí construíuse primeiro unha capeliña, despois unha igrexa, pero, nestes momentos estamos falando que era un sitio con apenas había poboación, claro, unha igrexa pequena, uns camiños, unhas vías, difíciles, claro. Entonces, digamos que realmente quen peregrinaba si tiña ese sentimento de esforzo, de penitencia, de rigor, que non tiña facendo igual os outros camiños. Por eso tivo tanto éxito. E despois, perdona, e despois tamén foi moi importante a importancia que lle deron de outras zonas de Europa, sobre todo de Francia. Hai que pensar que tamén nesta época é cando estaba gobernando o emperador Carlomagno. Vale, estamos falando tamén desa Francia cristiá que lle deu un pulo importante ao camiño, vale? Procurou que fora seguro, que os franceses puideran peregrinar de xeito seguro ata Compostela. Isto tamén lle deu un empuxo importante. Entón, creo que coincidimos, polo tanto, en que neste caso, a creación desa peregrinaxe e o asentamento dese camiño fixo que a cidade fose medrando, non? Sí. Primeiro era, como digo, preto de Iria Flavia, pero nunha zona que, aquí realmente o que había era sábese que houve un asentamento en época romana, alrededor entre o século I e o século V, un asentamento romano que despois quedou abandonado. E sábese que houve tamén un cemiterio importante. Despois falaremos do nome da cidade onde pode vir, pero, é importante isto. Aquí había un cemiterio moi importante neses séculos, pero que quedou abandonado e non vivía ninguén. Entón, co descubrimento do apóstolo, primeiro asentáronse os monxes en Antealtares, vale? Que é a zona, digamos, a primeira zona que se poboou.
Pouco a pouco, xente do redor tamén se foi vindo cara a Compostela. Claro, porque supoño que esta comunidade de monxes creaba tamén, en certa medida, postos de traballo, non? Porque esa comunidade igual, aínda que tentase ser autosuficiente, non sei, necesitaba, pois, seguramente, pois, comida que eles non podían producir ou... Sí, non sei se tanto postos de traballo, pero, bueno, digamos que sí, que xa había unha construcción que precisaba un mantemento, estos monxes que tamén, bueno, como ti dis, pois ian fomentando, ao final, un pequeno, bueno, non vamos a chamar comercio, pero, bueno, sí que a xente, pois, de zonas próximas decidiu que, bueno, que estaba mellor achegándose a esta zona da igrexa, vale? Que ademais é nesta época que se denomina este núcleo o Locus Santi Jacobi, perdón, o Locus Santi Jacobi, que é o lugar de Santiago. Ajá, vale. Vale, non había unha cidade aínda propiamente dita. Era, bueno, pouco a pouco, como falábamos, os monxes, outra xente do clero e xente que vivía alrededor que se foi xuntando arredor desta construcción que se fixo cos restos do apóstolo. Porque unha da que non falamos aínda é que quizáis moitos peregrinos que fan o camiño quedanse aquí. Exacto, ese tamén é outro factor moi importante. É que, claro, temos que pensar que o camiño naquela época era, bueno, como estamos falando... Facíalo de ida, pero igual xa non o querías facer de volta. Claro, xa bastante era conseguir chegar. Claro. E, bueno, moitos tampouco lles interesou despois volver. Decidiron que lles ia ir mellor, que ian ter unha mellor vida, que asentándose, como digo, neste Locus Santi Jacobi, vale, que volvendo a vida que tiñan. Vale. Entonces, moitos viñeron e xa non marcharon. Ainda hoxe en día temos... bueno, por exemplo, o nome dunha rúa, a rúa do Franco, que é chamada así porque era a zona da cidade onde vivían os francos. E quen eran os francos? Os francos eran os habitantes daquelas en época medieval de Francia. Ajá. Entón parece que viña moita xente desa zona que quedou nesa rúa, bueno, no que se constituiu despois unha rúa da cidade. Exacto, seguramente habería outras moitas comunidades que se asentaron todos, digamos que nunha rúa ou nunha zona en concreto, que seguramente daría lugar ao nome de outras moitas, pero, bueno, o exemplo da rúa do Franco, pues, bueno. E, ademais, como o camiño vai medrando, o santuario, logo a pequena igrexiña que existía, ou ermida que existía en orixe, tamén foi medrando e facéndose cada vez máis grande. Supoño que iso tamén traía un movimento de artesáns, non? Sí, primeiro, bueno, que algo do que non comentei antes é que tamén co paso dos anos asentouse a indulxencia plenaria coa peregrinación a Compostela. Isto é que todos os pecados que tiñan perdonábanseche se facías a peregrinaxe. Vale, entón, calquera cousa mala que ti fixeses, se facía o camiño de Santiago, xa quedabas a prego. Coa indulxencia plenaria, sí, perdonábanse. Entonces, bueno, hai que pensar que isto tamén trouxo cousas negativas, claro, sobre todo para a perigosidade do camiño, porque, bueno, había un pouco de todo facendo a peregrinaxe, pero tamén provocou que moita xente, quero dicir, isto fomentou aínda máis a peregrinación. Vale, e despois, como te decía, así, asentáronse, claro, ao final, o mantemento da igrexa, primeiro a construción, o mantemento, despois, pouco a pouco, que se foi aumentando, como decía, claro, comenzou sendo unha capela, unha pequena igrexa, ata, bueno, a grandísima catedral que temos hoxe en día. Foi unha cousa proporcional e ao final isto tamén a consecuencia foi que moitos artesáns, moitos canteiros, etc., moitos outros oficios, pois foron vindo á cidade e quedáronse aquí a vivir. Claro, de feito, a praza, unha das prazas principais que rodea a catedral é o Obradoiro, non? Exacto, o Obradoiro, que, bueno, como se o nome di, o obrador do... O lugar onde realizaban o traballo os canteiros. Bueno, hai moitas outras despois
máis adiante xa falaremos, pero, bueno, hai moitas outros nomes de rúas que fan referencia aos oficios e aos gremios que se asentaron nestes sitios. Ben, pois eu creo que unha das cuestións máis interesantes agora para falar do camiño é determinar cales eran as cuestións que eran relevantes, é dicir, que facían esa xente que viña a facelo o camiño, eses peregrinos, que facían antes da viaxe. Porque supoño que existía un ritual. Claro, sí, non era, pois vou facer o camiño, saio da casa e marcho para Compostela. Vale. Non era así. Entón, primeiramente, había que asistir a unha cerimonia religiosa. Entón, asistíase á cerimonia, un confesaba, comulgaba, e despois, nesta mesma cerimonia, recibía o bordón, que ainda hoxe en día é un símbolo do camiño, que é o caxato, esta vara longa, vale, pois aí recibía nesta cerimonia o bordón e tamén o zurrón, que facía ás veces de, aí guardaban as súas cousas, a comida, o que tiveran. Entonces, bendicíase o bordón, o zurrón e tamén a eles. E despois desta cerimonia, claro, nesta cerimonia tamén pedían que tiveran un camiño, un bo camiño, que chegaran sans, e salvo, e o retorno tamén, que como xa dicimos, despois había moita xente que decidía que se quedaban aí. Que o retorno que xa non facía. Vale. Entón, isto é algo que se facía de maneira individual ou de maneira colectiva? É dicir, supoño que igual se xuntaban varias persoas para facelo, non? Sí. Correcto. Hai que pensar, claro, como falábamos, era un camiño moi perigoso. Ademais, época de guerras, moitos reinos e tamén terras de moitos señores diferentes. E, ademais, que, ben é sabido que cando hai moita xente, moita acumulación de xente, tamén hai ladróns, xente con boas intencións e outra que non ten tan boas. Entón, como a viaxe era tan perigosa, intentábase pois ir en grupo. Entón, aproveitábase que se máis xente da zona peregrinaba, pois ir, aproveitar e ir todos xuntos. E podíanse mover libremente polo territorio? Non. Como decía, non só diferentes reinos, senón que había que cruzar as terras de diferentes señores. Xa falamos, na anterior clase, dos señores feudais, dos señoríos, que eran realmente quenes gobernaban os territorios. E un non podía pasar libremente polas terras dun señor. E como se xestionaba iso? Pois precisábase uns salvoconductos. Entón, normalmente, no sitio, no lugar onde o peregrino ia comezar a súa viaxe, onde vivía, daban unha especie de carta de recomendación para que tiveran salvoconductos e tamén exención de peaxes, que daquelas tamén había que pagar peaxes por cruzar o territorio dun señor. Entón, con estes salvoconductos, digamos que tiñan vía libre para seguir. Claro, que isto é, hoxe en día sabemos que aos peregrinos que lles teñen que selar o sí, esa credencial. Grazas, que non me saía a mí tampouco. Teñen que selar a credencial e isto non deixa de ser, digamos, o que antes... Unha reminiscencia. Claro, o que antes se facía con estes salvocondutos para poder pasar, pois é o que hoxe en día se segue facendo coa credencial. Vale, entón, unha vez sabemos como que tiñan que facer un rito de iniciación, por decirlo de alguna maneira, tamén tiñan que buscar pois un salvoconduto para poder moverse polo territorio. Outro elemento que creo que é fundamental, que xa comentaches ti agora algo, é cal é a indumentaria, porque é verdade que todos temos na cabeza, todos e todas, a idea, a imaxe da persoa que fai a peregrinaxe, que ten unha apariencia determinada, ou que ten unha roupa determinada. Sí, que é, a imaxe esta que ti dis que todos temos na cabeza, a verdade que é bastante, aproxímase bastante a como podía ir un peregrino de época medieval, estamos falando. Entón, o primeiro era, que xa falamos del, o bordón, que era este caxato, esta vara, era unha vara longa, grosa, resistente, e que tiña diversas funcións. A principal era, claro, servir de apoio ao longo do camiño. Hai que pensar que
bueno, os camiños daquela, pois a cousa non debían ser moi cómodos. Claro, igual había camiños que eran vías principais das vilas e das cidades que, bueno, que estarían en mellores condicións, pero é verdade tamén que en Galicia, que abundan tanto os carreiros, que lles chamamos, pois quizáis eran lugares pois que estaban moi cheos de lama, e que igual no inverno pois estaban cheos de auga, claro, que pasaban regatos polo medio. Con neve tamén, zonas nevadas, bueno, sí, claro, era... xa desde o principio tentouse que os camiños pasaran por vilas, por o maior número de vilas posibles, pero claro, bueno, sabemos como é Galicia, entre vila e vila, pois, bueno, son moitos kilómetros de... Sí, hai lugares que son realmente complicados, non? Ainda o son hoxe, porque ten moita pendente, etc. Vale, pero supoño que tamén o caxato, o bordón, tamén podía ter unha función defensiva, non? Por suposto, os camiños debían ser lugares realmente perigosos, sobre todo a tiña. Exacto, sí, como xa dixemos antes, había moita xente, entonces pois tamén houve xente que viu aquí un negocio, pois asaltando os peregrinos, bueno, o bordón era importante como chegado o momento de necesidade como arma defensiva. Vale, entón, tamén non lo comentaches antes, onde levan os peregrinos, onde almacenan a pouca comida que levaban, ou a moita? Era o zurrón, dicíamos que tiña feito de coiro, con forma rectangular habitualmente, levábase colgado, e tamén era habitual que o adornaran con conchas de vieira, que, bueno, non falamos ata agora, pero a concha da vieira era o símbolo, xa desde esta época, o símbolo do Camiño de Santiago. A concha de vieira. Entonces, claro, un peregrino que viña a Santiago tiña que traer o distintivo do Camiño de Santiago. Moi ben. Levaban algún elemento, supoño tamén para protexerse do frío, porque, bueno, o camiño da igual de onde veñas, pasa por lugares que, bueno, pois no inverno teñen temperaturas bastante baixas. Sí, vai moito frío. E chove tamén, pode chover habitualmente. Entón, o elemento fundamental tamén, creo que todos temos na cabeza, é a capa, non? Esta capa que, bueno, que cubría prácticamente de arriba a baixo os peregrinos, que ademais usábase no verán e sobre todo no inverno. E que ademais tamén usaban para taparse polas noites. Hai que pensar que non había albergues, como é hoxe en día, bueno, digamos que pasaban moitos días ata que tiñan algún sitio onde poder hospedarse. Despois foronse construindo os hospitais, que tamén xa falaremos deles máis adiante, que era para, bueno, axudaban digamos que lle daban un soporte aos peregrinos, pero claro, sobre todo nesta primeira etapa, que non había ningún tipo de construcción, pois tiñan que dormir a raxeira. Ademais, como diría a miña avó, o que quita o frío, quita a calor. Exacto. Entonces, bueno, a noite, pois, unha capa longa para taparte, pois, non estaba demais. E se chovía? Se chovía, pois, tiñan o chubasqueiro da época, que era a esclavina, que era, bueno, chubasqueiro de broma, pero sí, poñano por riba da capa e servíalles como abrigo extra, pero tamén para a choiva. Vale. Para taparse da choiva da neve, bueno, e do frío tamén. Do frío tamén, sí. Vale, e na cabeza? Na cabeza, pois, o sombreiro. Vale. O sombreiro que primeiro era un pouco máis pequeno, pero pouco a pouco cada vez foise facendo máis grande. Ata estes que seguramente temos todos na cabeza, estes sombreiros tan grandes, e claro, a verdade é que ten moito sentido, porque, como falábamos antes, aquí chove moito, entonces no inverno, no outono, pois daba moita, bueno, protección. Protexía moito da choiva e no verán do sol. Vale. Claro. Que me parece tamén moi curioso, do que sempre se fala cando falamos dun peregrino, é da cabaza. A cabaza, sí. Claro que pensar que daquelas non había botellas, nin, bueno, era complicado levar unha
non sei, levar cargado. E entonces, bueno, ao final a cabaza, pois o que facían era baleirábanas, sacaban as sementes, poñíase ao sol para secar, ata que a pel quedara dura. Sí. A ventaxa da cabaza que era moi lixeira. Entón, habitualmente, para facer o camiño, escollíanse aquelas que polo centro da cabaza, máis ou menos, quedaballes unha fendedura, logo, bueno, para... Sí, que ten como forma de reloxo de area. Exacto, sí. Entonces, para poder atala por aí e levala colgando. Entonces, aí era onde levaban a auga ou o viño, bueno, algo moi habitual na época que era unha mestura de auga e viño. Incluso nos hospitais tamén se lles daba aos peregrinos. Para que se recuperase, non? Para que collesen forzas. Bueno, simplemente para... Como reconstituirse. Sí, para facer o camiño, sí. Vale, gustaríame tamén que nos un pouquiño desa obra que todos e todas temos de referencia cando falamos da Catedral de Santiago de Compostela, que é o Códice Calixtino. O Códice Calixtino, sí, que podemos definir como a guía de viaxes de época, bueno, tanto non... Pero un pouco sí. Pois, bueno, durante o arzobispado de Diego Xelmírez, no século XII, digamos que este Códice Calixtino son un conxunto de textos miñados que fala de Santiago de Compostela e tamén do Sala de Santiago, da Catedral e do Camiño. O exemplar máis antigo que se conserva, hai varios exemplares en varias zonas da península, en Inglaterra tamén teñen algún, pero, bueno, o máis antigo que se conserva é o que está na Catedral, na Catedral de Santiago. Vale. Que se cree que é alrededor do 1150. Vale. Entonces, sobre todo, fíxose coa idea de promocionar Santiago, vale, a sé apostólica de Santiago, a Catedral e tamén, claro, lóxicamente, o Camiño. Entón, un dos libros son 5 libros nos que está dividido o códice, e no quinto, de feito, chamase a Guía do Peregrino, ou seja, que, bueno, está ben claro de que trata, non? É unha guía para a xente que queira facer o Camiño de Santiago. Ademais, unha guía moi ben feita porque o autor fixo o camiño francés, e entonces pois vai describindo todo aquilo que el viviu. Entonces, pois, está dividido en xornadas, que é algo que, bueno, que chama a atención porque sabemos que hoxe en día todos os camiños tamén dividimos en etapas. Vale. Etapas para recorrer en diferentes días. E xa, nesta época, este libro Códice Calixtino xa está dividido tamén en etapas. Esta xornada de aquí a aquí, bueno... Xa nos vai dando pistas de se vas facer o camiño, nos recomendamos que o fagas desta maneira. Exacto. Entonces, bueno, fai unha descripción de lugares máis seguros, sitios tamén que podes ver ao longo do camiño, que podes visitar, as reliquias, que era algo moi habitual na época, pois neste sitio teñen tal reliquia, neste tal outro, e algo fundamental que é os sitios onde hai auga. Bueno, claro. Que é algo fundamental. Sí, porque efectivamente a cabaza pois soporta unha cantidade determinada que igual non sempre che chega para o camiño, ou tes que utilizar a auga para máis cousas que para beber, non? E sabemos, ademais, que non todos os sitios onde hai augas é auga boa para beber. Claro. Non sei se vos pasaría algunha vez, pero, bueno, creo que a maioría algunha vez nos pasou que bebemos onde non debíamos e despois acordounos máis tarde. Sí. Ben, é verdade que este libro, esta obra que fala de que esta guía de viaxes para chegar a Santiago describe fai unha descripción do Camiño de Santiago, pero na actualidade hai unha chea de camiños, hai algunhas variantes que ademais comezan en distintos lugares de Europa. Entón, non imos falar de todos os que hai por toda Europa porque non nos daría tempo, tampouco é cousa diso, pero é verdade que agora mesmo están determinadas 10 rutas de peregrinación. 3 delas, ademais, forman parte do Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Esas 10 rutas son as que chegan a Santiago de Compostela. Sí. Entón, contasnos un pouquiño de cada unha delas? Sí, bueno. Para que, se calquera dos que está do outro lado decide facelo o Camiño de Santiago, que esperamos que sí,
pois que poidan escoller o que máis se lles axuste Exacto. E se xa fixestes algún, se xa algún de vos o fixo, pois tamén despois no faladoiro que comenten que tal, que lles pareceu, se, bueno, como foi a experiencia. Ou se ides repetir, se ides facer o mesmo ou se queredes facer outro camiño diferente, vale? Recordade que na ilustración que encabeza a lección deixamos vos todos os camiños que están activos agora mesmo, que son estes dos que vos vai falar Borja. Vale, pois comezamos polo camiño francés, vale, que é un dos tres que decías que é Patrimonio da Humanidade e que ademais é o máis concorrido. Ten unha lonxitude aproximada de uns 160 km e creese que actualmente uns 2/3 de todos os peregrinos que chegan a Compostela fano a través deste camiño. Vale. Ademais, é o que está descrito no Códice Calixtino, vale? É o que realizou o autor do Códice. Bueno, pasa por zonas, digamos, máis reseñables, máis importantes, onde hai máis igrexas, máis mosteiros. O itinerario, como te decías, comeza en diferentes sitios de Europa e todos os camiños se xuntan en Puente de la Reina e dende aí entran cruzan o norte da península e chegan a Compostela. Entra en Galicia polo Cebreiro e dende aí van cruzando Lugo ata chegar a Santiago. Vale, o outro camiño que creo que quizáis tamén dos máis coñecidos é o camiño primitivo. Sí, como falamos antes, o camiño primitivo tamén Patrimonio da Humanidade é o camiño primitivo porque se cree, considérase o primeiro. Como falamos, foi o que fixo Afonso II e a súa corte dende Oviedo ata Compostela, que é exactamente a ruta que sigue. Dende Oviedo ata Compostela. Ten alrededor de 160 kilómetros, máis ou menos, entra tamén pola provincia de Lugo, cruza a cidade, chega á cidade de Lugo e dende aí por Melide ata Compostela. Vale. E o outro camiño que tamén é Patrimonio da Humanidade é o Camiño do Norte. O Camiño do Norte, exacto. O Camiño do Norte era habitual en época medieval, sobre todo, tiña moita, digamos que era habitual que fixeran unha parte do camiño por mar. Vale, pois imaginadevos a xente que viña de Flandes, de Escandinavia, das Illas Británicas. Entonces, chegaban en mar, este camiño do norte comeza en Ribadeo. Entón, chegaban en mar ata Ribadeo e dende aí, pois, viñan baixando a pé, facendo este camiño ata Compostela. Vale. Tamén cruzando o Lugo, por Vilalba, etc., ata chegar a Compostela. Vale. O camiño de Fisterra e de Muxía? Vale, o camiño de Fisterra e Muxía é característico ou especial porque é ao revés que os outros. Claro. Todos rematan en Compostela e este comeza en Compostela e remata ou ben no faro de Fisterra ou ben no santuario da Virxe da Barca en Muxía. Vale, entonces, facíase porque era, que dixen antes, as características especiais da zona e tamén todos os mitos e lendas alrededor do fin da Terra coñecida. Entonces, claro, ir ata a Costa da Morte, ata a fin da Terra, tiña o seu aliciente. En época, como decía antes, xa en época prerromana, tamén en época romana, claro, os romanos viron poñer o sol ali no océano e dixeron, pois isto aquí remátase a civilización. A Terra, xa non hai máis para onde ir. E digamos que isto que se seguiu conservando é que había 3 ritos que se facían cando se ia a Fisterra. Vale. Que un era o da purificación, que era que antes de chegar a Fisterra, na praia da Langosteira, que se bañaban e así purificábanse, limpábanse toda a suciedade do camiño para, digamos, entrar limpos en Fisterra. Vale. E despois supoñía a morte e a resurrección.
tiñan que ver poñerse o sol no océano, eso era a morte, e despois a resurrección, que era o amencer do día seguinte. E digamos que era así un pouco como unha similitude entre a morte e a resurrección a facer o Camiño de Santiago. Vale? Supoñía a purificación dos pecados, como xa dixemos, a morte e a resurrección, que é cada día que pasaba facendo o camiño. Vale, e ademais deste temos tamén a Vía da Prata. A Vía da Prata, sí, tamén coñecido como Camiño Mozárabe. Vale, este é un dos máis longos que temos, sobre uns 200 kilómetros ou, bueno, un pouquiño máis. Este entra polo sur de Ourense e o máis chamativo, bueno, usa o que, como te decías, a Vía da Prata romana, vale, que unía a zona de Emérita e tamén a Astúrica, vale, que era a Astorga, pasaba por Lucus Augusti, bueno, pois conservouse prácticamente coa variante despois de chegar a Compostela, claro, pero conservouse prácticamente a vía romana de entrada en Galicia. Bueno, ten unha anécdota tamén bastante, bueno, interesante. A ver, contanos. Que é esta Vía da Prata, o Camiño Mozárabe, a finais do século X, foi o que empregou Almanzor, vale, ese caudillo musulmán, para chegar a Compostela. Vale, no ano a finais do século X, no 997, máis ou menos, Almanzor fixo todo o camiño a Vía da Prata ata Compostela, destruiu a cidade, a pequena poboación que había naquela época, a igrexa, roubou as campás, que as levou para baixo, bueno. E, eso sí, respetou a tumba do apóstolo. Ben. O camiño inglés. O camiño inglés. O camiño inglés ten dúas variantes. Tamén, como decíamos antes, co camiño do norte, pois facíase por mar unha parte, en barco, dependendo do país de onde viñera, bueno, dos diferentes reinos, e chegaban ao porto de Ferrol ou da Coruña. Claro que hai que pensar que xa naquela época tiñan, bueno, unha situación estratégica importante. Entonces, a pé, podían sair, dependendo do porto que chegaran, de Ferrol ou da Coruña. Entonces, van seguindo o camiño, e a uns 40 kilómetros de Santiago, os dous camiños únense nun, e chegan a Santiago. Ben, ainda temos algúns camiños máis que, bueno, que quizáis son un chisco menos coñecidos, pero que tamén están tendo, nos últimos anos, adquiriron certa relevancia, como, por exemplo, a ruta do mar de Arousa e do río Ulla. Sí, este segue a traslatio que falábamos antes dos restos do apóstolo, vale, digamos que a sigue completamente. A entrada pola ría de Arousa, entonces claro, que pensar que nos dous extremos da ría están no norte de Ribeira e por abaixo, pois a zona do Grove, máis ou menos. Entonces, son as dúas variantes, podes empezar nun outro e despois síguese ao longo da ría ata chegar a Padrón, que como dixemos é o porto onde desembarcou o apóstolo. E desde aí, desde Padrón, pois xa se vai por, bueno, séguese camiñando e entrase en Santiago de Compostela. Vale, e temos tamén o Camiño de Inverno. O Camiño de Inverno, que se cree, chamas así, porque é un camiño que se facía habitualmente no inverno, e que se cree que era unha variante do camiño francés, o que sube o Cebreiro. Claro, hai que pensar que no inverno cruzar o Cebreiro, pois debía ser, xa hoxe en día é complicado, claro. Sí, entón, esta parte do camiño que buscaba era unha alternativa que fose un pouco, que se levase un pouco mellor. Sí, que fose un pouco menos, bueno, duras entre... Moitas comiñas. Sí, porque, bueno, seguía sendo moi duro, pero claro, non había que subir ata o Cebreiro. Ademais, hai que pensar que, claro, é unha entrada natural en Galicia dende a Meseta. Claro. Xa era unha entrada, un camiño xa en época romana, eso, é un camiño longo e, ademais, seguramente sexa un dos máis fermosos, vale? Porque pasa pola Ribeira Sacra. Sí, vai pola comarca de Valdeorras, durante moito tempo vai ao carón do Sil,
despois a Ribeira Sacra, bueno, claro, incluso ten, bueno, creo que saberás ti máis desto, pero bueno, unha pequena variante que se pode subir ao Faro, non? Ao Monte Faro. Bueno, entonces, claro, debe de ser, eu non o fixen, pero debe de ser moi chulo. É espectacular. Eu recomendo volo, por suposto, recomendo vos que fagades todo se podedes, pero recomendo volo moito, por suposto. Bueno, ademais ten engadido o camiño de inverno que antes de chegar a Compostela cruza Vedra. Entonces, claro, bueno, pues xa teno todo, efectivamente. Por último, temos o camiño portugués, que sempre se separa en dúas partes, o camiño portugués e o camiño portugués da costa por unha variante, que ten. Sí, os últimos kilómetros dende Redondela son os mesmos dos dous. O camiño portugués tradicional que empezou a ter relevancia sobre todo no século XII, cando falábamos, non sei se vos lembrades, do condado portucalense, ese reino de Portugal que nace, pois aí é cando comezan tamén os peregrinos portugueses a facer este camiño. Este camiño sigue o trazado exacto da vía 19 romana que unía Brácara con Asturias. Vale. Entonces, o sea, sigue exactamente toda a entrada en Galicia esa vía e despois chega en Redondela, como digo, únense os dous e dende aí xa van por Pontevedra ata Santiago. E o da costa, pois, en vez de entrar por, digamos que un pouquiño máis centrado, pois entra pegado á costa, pola Guarda, pola vila da Guarda, aí co espectacular castro de Santa Tegra, e sigue toda a costa ata chegar a Redondela no que se une co outro, co tradicional. Vale. Unha vez que falamos xa dos diferentes puntos de entrada que ten o camiño en Galicia, das diferentes vías, é verdade que isto danos unha idea do relevante que é desde hai moitos séculos xa o camiño para Galicia e, sobre todo, tamén pola relevancia que ten polos camiños polos que transcorren, non? Claro, hai que pensar que ao final é unha fonte unha fonte económica, vale, de xerar, pois, economía, postos de traballo, etc. E xa naquela época era importante porque, como decía, fomentábase que pasara por vilas. E tamén se fomentaba que a xente fora a vivir a estas vilas para que, fora un pouco menos perigoso o camiño, os peregrinos puderan pasar por zonas poboadas. Pero, ademais, claro, había que construir infraestructuras, houve que construir pontes para poder salvar os ríos e regatos, houve que amañar camiños, como dicías ti antes. Entonces, claro, isto era bo para os peregrinos, pero tamén era moi bo para os veciños da zona que, ao final, pois, íanos usar todos os días. Que isto é algo que en moitos sitios incluso pasa hoxe en día, non? Que cando amaña partes do Camiño de Santiago, tamén é bo para a xente que vive ali. Vale, pero ademais non é só que sexa unha fonte de recursos económicos, senón que a través do camiño Europa entrou en Galicia. Exacto, sí. En Galicia e en todo o norte da península. Claro, como decía antes, os francos, carlomagnos, franceses, pero tamén alemáns, por outro lado ingleses, etc. Toda esta xente, coa cultura, claro, hai que pensar que aquí, estábamos un pouco máis rezagados con respecto a todas estas cambios culturais, artísticos, etc. E todo eso a través da xente, dos peregrinos, incluso esta xente que viña desas outras zonas e que se quedou a vivir na cidade, tamén fomentou que Galicia tamén chegara a este punto no que xa estaban outras zonas. Por exemplo, os trovadores, o que despois, de certo xeito, derivou nas nosas cantigas, estes trovadores que viñan sobre todo da zona francesa, Provenza, etc., pois chegaron a través do camiño. Houve, ademais, algunhas ordes religiosas que se foron asentando tamén ao longo do camiño. Sí, por exemplo, Cluny, que igual é así das máis coñecidas, pero claro, hai que pensar tamén naquela época que os que
escribían e sabían ler e mantiñan, bueno, digamos que en certo xeito a cultura escrita logo era sobre todo a xente das ordes religiosas e que tantas ordes religiosas se foran asentando ao longo de todo o camiño en Compostela e noutras zonas de Galicia, pois tamén, bueno, provocou, bueno, foi positivo culturalmente logo para Galicia. Vale, e ademais é que se construíron fixeron outro tipo de construcións, como por exemplo os hospitais, que antes dixéchesnos algo. Sí, os hospitais eran, claro, hoxe temos en mente os hospitais como, bueno, sitios os que asiste aos enfermos, etc. Pero os hospitais, tradicionalmente, cando se construíron nesta época medieval, eran sitios de asistencia a peregrinos, vale, ali quedábanse a dormir, digamos que eran como unha especie de albergue, logo, quedábanse a dormir, se estaban enfermos, quedábanse ali, entonces, foronse fomentando ao longo do camiño todos estes hospitais. Bueno, o máis coñecido que temos aquí é o hoxe Hostal dos Reis Católicos, que era o Hospital Real, o Hospital de Peregrinos, vale? Onde se quedaban a dormir os peregrinos, onde se atendían, etc. Entón, bueno, tamén foi moi importante toda esta rede de hospitais que se foi creando. Vale. Antes comentaches que, bueno, que a través do camiño entraron algunhas cousas negativas tamén. O camiño, pois, como viña desde Europa, atravesaba toda a Península Ibérica, pois trouxo algunhas enfermidades que igual aínda non chegaran aquí, pois a peste, a lepra, e tamén, pois, falamos xa da delincuencia, non, que había do camiño, que eran lugares certamente perigosos. Houve algún momento no que houve algunha decadencia, non, nas peregrinacións, é dicir, ao longo da historia non sempre a peregrinación a Santiago foi a escolla principal. Claro, por decirlo de alguna maneira. Como ti dis, chegou, bueno, hai que pensar, por exemplo, a peste, que tivo veu de este a oeste, que é exactamente como ven o Camiño de Santiago, non? De este a oeste. Entonces, estamos falando da peste, da lepra e outras enfermidades, como dixemos, a xente fai o camiño, peregrina, coa idea de, bueno, de sanar, de pedirlle cousas ao apóstolo, entonces, bueno, os enfermos, pois, ao final, tamén o facían coa idea de isto provocou, claro, que se, bueno, entre os propios peregrinos se fora difundindo enfermedades, etc. E tamén os ladróns, incluso, chegou un momento que había como bandas organizadas ao longo do camiño que roubaba, asaltaba aos peregrinos. Isto, ao final, acabou provocando unha decadencia no camiño. Chegou un momento que prácticamente nos séculos XVI, XVII, que os únicos que realizaban o camiño eran mendigos, aproveitándose tamén de toda esta rede de hospitais construídos, xente, bueno, os ladróns, etc. Vale, digamos que o camiño, pois, estaba ateigado de xente pouco desexable, entonces, claro, pois, non era moi, bueno, supoño que non daría moita gana de facelo. Pero é verdade que tamén a través do camiño entraron ideas revolucionarias, non? Porque é verdade que ao longo de tantos séculos podemos falar de cousas positivas e de cousas negativas. Quizáis cara ao século XIX e XX, aí como se viviu esta transición na modernidade? Claro, falamos dunha decadencia nos séculos XVI e XVII, despois a cousa volveu a mellorar, aumentouse a seguridade, etc. E no XIX, estamos a falar xa da época revolucionaria francesa, e, lóxicamente, se Europa entrou en Galicia polo camiño, pois tamén as ideas revolucionarias tamén chegaron. E con esas ideas chegou, bueno, un pouco a secularización, vale? Deixou de ter tanta importancia a fe e a religión, e isto provocou outra crise no camiño, ata case a desaparición. Estamos a falar de, bueno, todo o século XIX e ata mediados do XX. Claro, bueno, é que é verdade tamén que por aí, polo medio, evidentemente, pois sempre está que citamos en todos os momentos de crise do século XX a Guerra Civil. Claro, a Guerra Civil, bueno, a Primeira, a Segunda Guerra Mundial, a Guerra Civil, as crises, bueno, claro, foron tempos moi complicados.
Ben, pero sí que é verdade que o camiño agora goza de moita saúde, hai moita xente que ven facer o camiño, vivir a experiencia de chegar a Santiago de Compostela, que, bueno, é a cidade de referencia porque é a cidade de chegada, é o lugar onde está o sepulcro do apóstolo e que, como tal, ten unha historia que, polo menos, remóntase a ese achádego do sepulcro do apóstolo. Sí, é do que falamos sempre, non? Que Santiago comeza bueno, cando se descobre os restos, o sepulcro, gracias, o sepulcro do apóstolo. Pero xa comentei antes que había aquí un pequeno núcleo en época romana, vale? Do século I ao século V, un núcleo que quedou, bueno, abandonado, pero algo houbo, e sobre todo que houbo foi un cemiterio moi importante. E dai o nome, hai, digamos que durante moito tempo creouse que o nome de Compostela viña de Campus Estelae, do Campus, bueno, Campos estrelados logo, pero, bueno, hoxe en día está prácticamente desbotada esta teoría. Creese que seguramente sexa por este cemiterio tan importante que houbo, vale, bueno, unha variante do latino compositum, que pode dar lugar a ese nome, ao Compostela actual, sí. Despois xa, co apóstolo no século IX, coa construción desa pequena ermida, despois igrexa, coa chegada dos primeiros peregrinos, dos monxes que se asentan en antaltares, pois empezamos a falar de o locus Santi Jacobi, que comentamos antes. E xa nos séculos XI e XII é cando, propiamente dito, podemos falar dunha cidade. Vale. Creo que arredor do século X a cidade concedeuselle un privilexio. Sí, é que calquera persoa que chegara aquí peregrinando e que durante 40 días ninguén o reclamara como servo, vale, hai que pensar que, bueno, naquela época, pois, estaban os señores, os servos, entonces, se viñas en peregrinación a Compostela e estabas aquí 40 días e ninguén te reclamaba baixo os seus dominios, pois pasabas a ser un cidadán libre de Compostela. Entón, bueno, isto tamén provocou, claro, que moita xente que viña de outros lugares, como dixemos, pois se quedara, se asentara en Compostela, se quedara a vivir aquí. Claro, entón, pois, pode que nesa época, efectivamente, aumentase moito o número de poboación grazas a esa concesión, non? Que, por certo, foi de Ordoño II. Moi ben. Aí estamos, ves? Ben, quizás outro momento relevante cando se empezou a construir a Catedral Romana, que ten que ver co que comentábamos antes de que había moitos artesáns que se asentaron na cidade. Claro. A finais do XI foi cando se empeza a construir, como ben dís, a Catedral Románica. Entonces, todos estes profesionais asentanse na cidade para traballar e ao final, pois, acaban vivindo. Claro, hai que pensar que son unhas obras de moito tempo, non só a vida do que traballa, senón dos seus fillos, bueno, dos seus descendentes, moitas xeracións. Ao final, esa xente acábase convertindo en cidadán da cidade. E, ademais, conservamos hoxe en día nomes, como te decías antes, do obradoiro, que era onde estaba o obrador principal da catedral, pero despois en diferentes zonas da cidade estaban outros profesionais, como, por exemplo, nas praterías, vale? Na Praza das Praterías, que eran onde traballaban os prateiros, vale? Ou a curtiduría, que era onde traballaban o coiro, vale? E así... por toda a cidade. Claro, por toda a cidade foronse construindo rúas e foronse asentando os diferentes profesionais. Que hai que dicir, perdón, que parece que estamos falando dunha cidade enorme, pero agora mesmo, se buscade o obradoiro, se buscade a pratería, se buscades a cibechería, son rúas que están de arredor da catedral. Como xa sabedes, se facedes así unha circunferencia de arredor da catedral, están todiñas. Sí, ademais, bueno, é fácil, os muros da cidade, segundo foi medrando a zona antiga, claro, foronse aumentando, pero, bueno, incluso hoxe, desde calquer mapa, é fácil observar por onde discorría a cidade intramuros. Claro.
Creo que no século XII, ademais, Compostela converteuse en sede arcebispal. Sí, foi con Xelmírez, Diego Xelmírez, que seguramente foi un dos arcebispos máis salientables naqueles tempos, vale, que estivo empeñado en que foras arcebispal e en facer da Catedrale de Compostela pois o grande sitio, lugar da cristiandade. É algo moi importante que se fixo despois de converterse en sé arcebispal foi que se trouxo seguramente o mestre máis importante naqueles tempos que foi o mestre Mateo, vale, que nesta época, no século XII, foi cando se comezou a construir o Pórtico da Gloria. Bueno, é verdade que o Pórtico da Gloria, que ademais, podedes ver xa restaurado coa policromía, etc., da época agora mesmo, no século XIII, despois de toda esa construción, de que a catedral adquirise logo a categoría dese templo pola súa maxestuosidade, pola planta, etc., no século XIII a catedral a catedral tamén e a cidade estaban no seu máximo esplendor, non? Entón, nesa época, había xa moito movimento na cidade. Sí, isto provocou que máis ordes mendicantes, vale, máis ordes religiosas se viñeran a xa cidade. Esta fastuosa catedral con todos estes artesáns, todos estes cidadáns, claro, ademais, moitos peregrinos, porque estamos falando seguramente en época medieval, un momento de máximo esplendor da cidade e tamén das peregrinacións polo camiño. E entón, moitas ordes mendicantes veñen e aséntanse nas zonas daquelas, hoxe tamén dependendo da época, pero na zona extramuros, logo daquelas fora da cidade, hoxe xa totalmente integrado na cidade. Claro. Pero o que fai é que se asentan nas portas da cidade antiga, na zona extramuros, ali asentan os seus mosteiros, estamos falando, por exemplo, de San Domingo, Santa Clara, Belvís, que, como repito, hoxe están totalmente integrados na cidade, pero daquelas estaban fora. Pero isto que provocou foi que moita xente se fora a vivir para ali, para as zonas colindantes cos mosteiros, e que a cidade, claro, fose medrando. Exacto. Vale. De feito, incluso en algunhas zonas instaláronse máis gremios de traballadores aínda. Claro, coa construción da catedral, como decíamos, unhas obras moi importantes, moita xente, moitos oficios foronse asentando en gremios. Ademais, nesta época medieval xa se van asentando en gremios nas cidades, en Santiago non foi diferente. Por exemplo, temos a zona dos concheiros, que eran o gremio da xente que traballaba coas conchas, xa dixemos a importancia das conchas das vieiras, ou a caldeiría, ou moitas outras zonas da cidade onde se foron asentando. Daquela tamén era zona extramuros, que hoxe están totalmente integrados na cidade, pero que tamén fixeron, por un lado, as ordes religiosas e, por outro lado, os gremios de traballadores, que a cidade se fora facendo máis grande. Vale. Despois, outra data importante xa 1525, non? Que é cando Alonso de Fonseca funda a Universidade de Santiago. Exacto. Fonseca III funda a Universidade de Santiago durante, ata aí moi pouquiño, a única universidade de Galicia, e nesta época, pois, unha das primeiras que houve na zona noroeste da península. Claro, hai que pensar que hoxe en día, se pensamos en Santiago, pois pensamos nunha cidade de estudantes, universitaria. Claro, foi nesta época, comezos do século XVI, e que ademais isto tamén provocou novas construcións, como os colexios, as zonas onde se asentaban, onde vivían os estudantes que viñan de fora da cidade, e que tamén fixo, claro, que a cidade medrara con construcións novas, o colexio
Fonseca, San Xeraume, etcétera, que se foron construindo para que viviran aí os estudantes. E xa outro momento que creo que é importante, tamén relacionado coa catedral, é importante, pareceme a min, corríxeme se me equivoco, porque nos deu a actual fachada da catedral, a fachada barroca. Exacto. Como decíamos antes, a cultura, a arte que xa se empezaban a empregar para as construccións noutros sitios de Europa, pois entra a través do Camiño. Sí. Claro, o barroco non ia ser diferente. Tamén, aí, como ti dis, a fachada barroca actual da catedral, pois foi nestes, estamos a falar xa de época moderna, vale? E tamén outros moitos edificios civís. Entón, agora estábamos falando maioritariamente de edificios relixiosos. Coa universidade, pois, comezase a crear algún edificio académico, logo, e agora comezase a realizar outros edificios civís, como, por exemplo, o Pazo de Raxoi, que tamén temos na contorna do Obradoiro, claro. Sí. Vale, estamos quedando unha chea de cousas fora, porque é verdade que unha cidade que ten tantos séculos, que foi tan relevante ao longo de todos eles como centro relixioso, centro cultural, etc. Pois hai cousiñas que nos van quedando fora, pero non vos preocupedes, porque se despois hai algunha cuestión sobre a que vos xurdan dúbidas, pois podedes nos preguntar no chat, ídenolo deixando agora, e senón na seguinte hora tamén imos vendo os vosos comentarios para ver cales son as curiosidades que vos van xurdindo. Quizáis de cara á actualidade xa, poñéndonos en finais do século XX, século XXI, poderíamos dicir que o máis relevante, unha das cuestións relevantes nas que está implicada Santiago é que foi nomeada capital de Galicia. Exacto, sí, co Estatuto de Autonomía, estamos falando do ano 81, pois Santiago nomease, como ti dis, capital de Galicia. Ademais, tamén asentanse aquí a administración autonómica. Que iso, tamén é moi importante para a cidade, porque ao final, son varios factores, o relixioso, o académico, como dixemos coa universidade, tamén a administración autonómica, que lle dalle movimento logo á cidade. É verdade que por todas estas cuestións que acabamos de comentar, se entrades na páxina do Concello de Santiago, veredes que, falaremos, xa vimos algúns dos museos que podedes ver en Santiago, podedes ver máis infraestructuras que hai alrededor da cidade, pois todos os parques que hai, en unha chea de construcións, claro, que converteron a cidade nun lugar que merece a pena visitar, non só polo Apóstolo, polo Camiño de Santiago, senón por todo o que hai de alrededor, por toda a infraestructura e por como está integrado no conxunto. Quédanos unha chea de cousas aí, a verdade que sí. Pero, para non enredar moito máis e para que despois nos quede tempo para falar convosco, se vos parece, imos facer aquí un descansiño e nun minuto atopámonos aquí de novo e xa empezamos o faladoiro, empezamos a falar convosco e comentar as dúbidas e imos vendo se xorden máis temas interesantes. Vale? Paréceche? Pareceme estupendo, sí. Vémonos agora, entón. Ata agora. Soy Viviana Martínez y estuve aquí estudiando el último año un máster en Administración de Empresas y Responsabilidad Social Corporativa. El emigrante de mi familia fue mi abuelo, que nació aquí en Vigo, en el barrio de Teis, y salió a trabajar en Brasil en los años 50. Cuando me dieron la noticia que recibí un email, y salí con el email de que había sido seleccionada, y así como que le da un frío aquí, ¿no?, al estómago y dices, ¿y ahora qué?, ¿no?
Pues recibir esta beca para nosotros representa como una puerta de entrada y la posibilidad de poder cumplir un sueño y una expectativa de poder finalmente llegar aquí, establecerse y estar junto con la familia, que es siempre lo que hemos querido.